matrícula de 8 a 3, o sea, o que tían en Orense. Seguimos sin hemodinámica pola tarde e pola noite. E, polo tanto, a nosa ILP pedía hemodinámica 24 horas. E non só pedíamos para nós, o pedíamos tamén para Ourense, para que todos os cidadáns de Galicia, independientemente do seu lugar de nacemento, tuveran servicios de hemodinámica. E logo pedíamos unha cousa, bueno, pues, tremendamente, eu creo que, lógica, e era ter os servicios de radioterapia. Mirad, somos a única provincia de Galicia que non ten radioterapia. Ten Ourense, por suposto que Coruña e Pontevedra. Nosotros non temos radioterapia. Entón, a pregunta é moi sinxela. Por que se nos castiga por non ser ningún? Recientemente fixamos unha chamada tristemente, hai que dicir que triste, ruta do cancro, con un grupo político que estuvo disposto, porque acertamos ya todos os grupos, empezando polo PP. Fixamos unha, como digo, ruta do cancro, con o presidente da Diputación, na que demostramos que hai enfermos de Lugo, fixados os datos, que fan todos os días, algúns, máis de 400 kilómetros para ir ao centro de La Vaca, desde a provincia de Lugo, a Coruña. Se esos 400 e pico kilómetros os multiplicades por 32 sesións, quere dicir que hai enfermos de Lugo que fan entre 12 e 13 mil kilómetros para tratarse de un cancro. É dicir, isto no século XXI é totalmente inadmisible. Somos a única provincia de Galicia que non temos radioterapia. Más datos. Os tratamentos de radioterapia no centro de La Vaca duran aproximadamente 10 minutos. Ben, pois os enfermos da montaña de Lugo, para recibir un tratamento de 10 minutos, teñen que desplazarse 10 horas aproximadamente. Eu creo que os datos son tan apabullantes, tan firmes, tan claros, que a nosa ILP era unha ILP que, bueno, nos fixo concebir esperanzas cando todos os grupos, incluído o PP, votaron a favor. E pedía eso, hemodinámica 24 horas, e que en ese flamante hospital ULA, que, por certo, aproveito para dicir, inaugurou o señor presidente da Xunta, eu estaba en esa inauguración. Por lo tanto, síntome legitimado para lembrar as palabras do presidente da Xunta. O presidente da Xunta, en marzo de 2011, dixo que en 3 meses teríamos licitados os 3 servicios: hemodinámica, radioterapia e medicina nuclear. Vamos a cumplir 3 anos e medio. Por lo tanto, a conclusión é moi sencilla. O presidente da Xunta non ten palabra ninguna. Os datos me remito. E senón que me demostre o contrario. A nosa ILP pedía, polo tanto, eso. Hemodinámica 24 horas, radioterapia e medicina nuclear. Ante esa primeira perspectiva de que todos os grupos políticos votaron a favor, pois fíxonos concebir esperanzas que hoxe, tristemente, me parece que nos vamos a ir daqui sin ninguna. Porque o Grupo Popular introduxo unhas enmendas a ILP que a desvirtúan totalmente. Non nos garantiza que se presten ese servicio na rede pública, que é o que nos pedíamos. Non nos garantiza os plazos que nos establecíamos, non nos garantiza as prestacións, en unha palabra, e para resumir, cambia total e absolutamente o espírito da ILP. Polo tanto, xa non é a ILP da Federación Veciñal, xa non é a ILP que sacou a 10.000 personas á rúa en Lugo, na manifestación máis numerosa da historia de Lugo. É a ILP do Partido Popular, que supoño que coa súa maioría, hoxe, aprobarán aquí, pero non é a nosa ILP. E ante isto, que é o que vamos a fazer? Pois seguir loitando. Seguiremos ca ruta do cancro, seguiremos manifestándonos e seguiremos reivindicando que alguén en algún sitio decidiu que por nacer en Lugo somos menos que o resto dos galegos. E ante eso nos dicimos no. Queremos ser ni máis ni menos, igual cos demás cidadáns de Galicia. E ese ano se lle pregunta. O texto preparado, en definitiva, non consiguen mellorar nada a situación que había de partido.
absolutamente nada. Non hai ninguna mellora, non hai ninguna especie que se consiga... Vamos a ver, fálanos duns plazos que poden chegar incluso, fíxate, ao 2017. Fálanos sin concrecións. Que nos garantiza iso? Dicir, despois das palabras de Feijó do 2011, que nos garantiza que en eses plazos que nos din do 2016, do 2017, que nos garantiza que se vai a cumplir iso? Si no 2011 o presidente da Xunta nos dixo que en 3 meses estaban os servicios licitados e o que fixo foi reírse de nos. Que nos garantiza iso? O texto non garantiza a prestación dos servicios na rede pública. Entón, que é realmente o que nos ofrece? Pois nada, un cambio total, sustancial e absoluto respecto ao que nos pedimos. Que digo, é moi simple e moi sencillo. Nos pedimos que os cidadáns de Lugo, os cidadáns de Galicia, independentemente do lugar de nacemento, tuveran hemodinámica 24 horas, radioterapia e medicina nuclear. Bueno, pois algo tan simple, tan sencillo, tan lógico, pois o Partido Popular non o entende así. Discrimina a Lugo, penaliza a Lugo, e entende que nacer en Lugo é unha desgracia. E esa é a mensaxe que traslada a cidadanía de Lugo, o Partido Popular e os diputados de Lugo polo Partido Popular.